son Rosa Rodríguez Álvarez, o 50% do dúo Rosán. Anteriormente estiven en varias orquestas, levo desde os 18 anos, son da Baña, nativa da Baña, e vivo na Baña. Non coñezco o interior de cada fogar, como está, pero bueno, creo que non está mal. Paréceme que non está mal, sempre se pode mellorar. Porque eu creo que vén de moito tempo atrás. Isto é unha sociedade que non se cambia así tan a bote pronto. Habría que añadir pois que agora se mellorou moito no da música. Pois agora hai varias mulleres que están levando a batuta, pois nunha sinfónica, por exemplo. Pero isto creo que non pasa só no da música, pasa pois sendo camionera. Antes non se veía unha muller camioneira, cando agora sí se ven. Avanzamos moitísimo e creo que seguiremos avanzando, pero pouco a pouco. Non é fácil, non é doado. Pois casi volvería ao mesmo que dixen anteriormente. Deberían ter, porque sigo pensando que hai menos mulleres na dirección dunha sinfónica que homes. Pero non porque haxa unha razón física ou mental, non a vexo, eu non entendo por que non, pero a sociedade está así, non nos lo permitiron e teremos que ir avanzando paseniñamente. Creo que ningunha das dúas cousas. Eu levo moitos anos neste mundo e tendría que decir que nadie me obligou a vestir de un xeito ou de outro. Habrá xente que diga que sí, pois vale, pero non o creo. Eu creo que te vistes así pois porque é normal, tes que dar unha imagen, pero aparte de dar unha imagen, eu considero que é porque te sintes ben, porque a mesma vez eres femenina e te gustache pois ter un vestido máis corto, uns pantalóns máis ajustados, pero non porque a muller necesite, polo menos o que eu vivín. E os homes agora, pois sí, van máis musculados, con esas tabletas de chocolate, porque é parte do espectáculo. Non quere dicir que antes non o fora, pero quizás se baseaba máis en escoitar música, en ir a bailar, o que era a esencia da verbena. Non, porque antes realmente creemos que agora porque as mulleres estén, porque haxa 3 mulleres, 4, estemos máis liberalizadas. Non, porque o que pense que non é así vai non seguir pensando igual. Sí, claro, 8 rapazas que se fan chamar máis boas que as patacas ganaron un certamen en A Coruña e o tema, creo, si mal non recordo, é Son muller. Decía algo así como: mulleres é o que somos, e mulleres seremos, despreciadas, maltratadas, iso non queremos. Pero tamén teño que decir que hai outros temas que xa nos familiarizábamos máis con eles, pero peculiarmente hai un que creo que a xente non estaba concienciada de que era especialmente para nós. Era de Merche, e decía aquelo tamén que: abre tu puerta y descubrirás lo que disfruta la gente de la vida. Abre puertas, busca otra salida, que otros curarán tu herida. Respeto e inculcarlo de sus máis pequeniños.
desde cando somos pequerrechos, como cando decimos, ven, dame ese pasiño e lle damos as mans, pois eu creo que sería o fundamental, desde pequenos. Non porque sea papá ten que conducir e mamá ten que ir ao lado. Mamá pode conducir igual, papá pode facer as camas, pode fregar os platos ou etcétera, etcétera. Non temos que cada un unha cousa determinada. Compartir e o respeto.